Entre dúas terras. Bueno, Xa está dado. ¡Épale! ¿Qué pasa, familia? Entre dúas terras podcast. Aquí estamos unha semana máis con Marcos Rodríguez Mackenzie e un servidor, Carlos Cerdi Cernadas. Que tal, Macken? Como estamos? Pois moi ben, moi ben. Aquí, polo menos aquí en Galicia, bueno, en Galicia todo non sei, pero en Rianxo fai un tempaso de verán. Entonces, bastante ben, a verdade, E ti por aí, que tal? Aquí tamén, Sí, Aquí, bueno, aquí, joder. aquí, cuidado, O outro día 21 graus, Non sei como o sol pode estar aquí máis aí aves, a verdade? Non sei como é posible iso. Eu Hai tampouco, que chamar pero... a Mr. Tartaria para que nos lo explique. Falta la H. Bueno, que non entenda a referencia non o vamos a explicar porque é moi denso. E además porque é inútil gastar energías en falar de semejante personaje. Bueno, en fin, hoxe traioche un tema que, bueno, un tema que me preparei media hora antes do podcast. Entonces, a ver, no, o rollo é, eu vos explico. Eu estuve vendo esta entrevista a Hans Zimmer esta semana. Pois xa podo compartir aquí un momento. Entonces, bueno, Hans Zimmer xa falamos del, compositor de cine, Múltiples. o máis famoso, probablemente. Aparte de John Williams, é o máis, Eso, parte é de o John máis Williams. famoso. Pero ahora incluso, quero dicir, Está o máis sea, activo que John Williams porque o pobre John Williams ten 90 e pico anos. sí, no, sí, a verdade que é un pouco máis activo sí que está. Entonces, bueno, por se acaso a xente non se dá conta, bueno, o que compuxo Gladiator, o Rei León, os Caballero Oscuro, Interstellar, non sei, todos Con os Christopher Nolan, por exemplo, traballa sempre Hans Zimmer. o sea, os pepinazos é o, non sei, será o mellor o compositor maior pagado de Hollywood, obviamente, supoño. Entonces, o rollo é que, bueno, a ver, dixen eu, claro, por un lado a min me parecía interesante, a mellor comentar algunha cousa del, entonces se me ocurriron dúas cousas. Unha é falar de o que é o proceso creativo de compositores e escritores e, bueno, compositores non só de cine, do que sea, sabes? Porque hai cousas como moi interesantes que algunha vez temos comentado, pero igual facer unha sección solo deso un día. Pero eso non o preparei para hoxe, porque, porque eso me parece que requiere un pouco máis de preparación. Entonces, pensei en que eu creo que isto non fixemos nunca, que é de falar de o mellor artistas con formación académica e sin formación académica. Refírome musicalmente. E por qué? Non lo sé. Porque A ver, cada día temos que poñer un tema. como reflexión, porque non sei, a ver, bueno, a ver, entendo que pode ser interesante, hai xente que o mellor ten algo, non é completamente radical. A ver, en realidad se poden poñer 1000 millóns de exemplos, pero eu seleccionei así algúns, a ti seguro que se van a ocurrir, pero, home, non sei, igual pareceme interesante, porque o mellor tivese a un artista que eu que sei, que canta de la hostia, e o mellor nunca tuvo un profesor de canto, por exemplo. Ou sabes, ou que sei, outro artista que, bueno, que vendeu non sei cantos discos e tal, e non sabe o que é un dó, por exemplo. Entonces, bueno, a ver, non sei, me parece un tema que pode estar medianamente interesante, tendo en conta que nada, non sei. Vamos poñer aquí. Para quen non sepa o que é un do, porque Carlos dixo non saber que é un do. Do é dous en andaluz. Bueno, a ver. Joder, é que vaya mierda de chiste, pero é que non me esperaba en absoluto. É que
Eu xuro que pensei, vai explicar o que é un do de verdade. Xa expliquei. Mira, non me jodas. A ver, hostia, Bueno, bueno, é unha nota musical, é un podcast de música, supoñemos que todos os que a nos ver. estás escoitando xa sabedes. A ver, eu supoño que hai xente, bueno, en fin. Quedaba máis jocoso de outra maneira. Son parvo. Punto. Conclusión. Eu non son un 2, son un 1. A ver, vou poñer aquí, mira, por exemplo, me parece curioso, bueno, Hans Zimmer, claro, que se me ocorreu eso porque Hans Zimmer, claro, que non o expliquei, é un compositor que non ten formación académica, o sea, el non estudiou música. A ver. Bueno, tamén disclaimer. A ver, claro, isto é un tema que necesitaría incluso máis preparación porque tampouco me puxen a indagar na vida de todo o mundo. Isto son, sobre todo, cousas que eu xa sabía de antemán. Pero, claro, non podo asegurar que Hans Zimmer non tuvera algunhas clasecillas de piano. Pero, tendo en conta o seu nivel técnico, pois eu creo que tampouco lle fixeron falta. Bueno, non me quero poñer faltón hoxe, Non me quero poñer faltón que xa levo uns cuantos que mal. A ver, entonces aquí, bueno, os que estades vendo na pantalla, veredes a Hans Zimmer tocando e tamén incluso a partitura de baixo. Pois só vou poñer, despois falo e xa me calo. É un short. Bueno, xa estaba empezado, quería poñer desde o principio. Bueno, ti recoñeces esa peza, non? Sí, é de Gladiator. É de Gladiator. A ver, xa incluso se ve na partitura que... Chamas aí Now We Are Free, que tamén o pon aí abaixo. Esa é. Pois, a ver, é unha peza preciosa. As cousas como son. E non requiere moito... O sea, non está facendo nada... xa non digo por tocar rápido, eso que é unha tontería, pero quero dicir, a música non requiere un gran conocimiento, pero igual aquí a clave é o... cal é a palabra? Cojones, non me sale. Me sale taste es que sabor no. Joder, sabes, cando algo en inglés, cando algo é tasteful, con gusto, sabes, que está vale, sí, vale. Está feito con gusto. Non, o sea, e ademais adecuado a película e tal. É unha melodía moi bonita. Pero eso, este señor non estudiou moita música, de feito, creo que xa falamos del anteriormente, pero bueno, era el fixos, o primeiro vídeo no que saliu é na canción esa de Video Kill de Radio Star. O primeiro vídeo emitido no canal VH1. Correcto. Pois dai sale un pouco el, que el tocaba grupos pop os sintetizador, porque ele é un friki do sintetizador, é o que é. Unha cousa curiosa que isto, que me salo do tema un pouco, pero aquí na entrevista esta que estaba vendo, que, bueno, vos la recomendo, a ver, se non sabes inglés vai ser un pequeno problema, pero cos subtítulos eu creo que nin tan mal. Na banda sonora de Dune, eu non a vin, pero sei que hai moita xente que a viu. Na banda sonora de Dune hai un momento que hai unhas gaitas, vale? Voucho poñer. Was playing a fanfare trumpet, I would have asked him to cut it out. But the bagpipes felt like a sort of instrument that could... Vale. Escoitaches, non? Sí. Vale, pois non é unha gaita, é unha guitarra eléctrica. Vale.
A guitarra eléctrica tocada por Guthrie Govan. Un efecto... Bueno, e porque é o mellor guitarrista do mundo, probablemente tamén. Pero isto é máis relacionado con outra idea que tiña de, sabes, de falar de cousas. Quero dicir, ti ves unha gaita, eres compositor e que vas facer? Pois gravar unha gaita, non? Sería Vale, bueno. e por que el non fixo eso? Pois eso que Pois non sei, podemos... pero Eso que podemos... é algo que me parece mal. Pois a mí non. Gostaría No, de no. saber o motivo. Pero a ti, pero ti escoitacho, ti non che pareceu... Claro, pero eso é Claro. como do debate vegano de Ui. por que? No, o sea, estou a favor, eu non son vegano, pero estou a favor dese, pero refiérome o dos hamburguesa vegana ou carne de cordero vegana, o que sei, esas imitacións, pero no, pues aí ten algo de sentido, porque realmente os veganos non poden comer carne, pero este home non conoce, bueno, iba a decir, non conoce ningún gaiteiro. Seguramente non, pero refiérame, pode contratar a un gaiteiro. Por supuesto. Claro, pero aí a ver, eu non me preparei, a ver, eu non, primeiro, eu teria que ver a peli para opinar desto. Claro, mas a ver, non sei en que contexto fixo, obviamente. Pero segundo, eu creo que tamén verás, o sea, a veces tamén hai que experimentar e se algo funciona, a veces tampouco importa moito, é dicir, hostia, no, é que ahora é que nos estamos indo do tema, pero poderíache poñer exemplos na arte. Mira, ti por exemplo tes o... É que non sei por que me veo esta cabeza, pero claro, é porque eu sei. Ti tes na cabeza a portada do álbum Reload de Metallica? Sale un puño, non? No, mira, No. espera que vou No, a buscar. non sei por que dixen eso. Claro, ese é os Avengers, sí. Espera, vouche enseñar. Bueno, porque, a ver, ves isto, non? A ver, eu sempre que vin isto, a ti isto que che evoca? Un incendio. Sí, Lume. non, o sea, claro, é como lume, como lava, non? É como algo... Pero, a ver, eu non sei, eu vexo isto e creo que é unha moi boa portada, porque, joder, non sei, eso, evoca algo, pero non é tampouco unha llama así convencional, non? Vale, isto é sangre e semen. E máis cosas. Pero importa? No. Porque é unha cuestión visual. Entonces, o objetivo é transmitir esa, bueno, na miña opinión, transmitir esa emoción. Pero bueno, como vexo que estamos en distintas dinámicas, ves, por eso pode ser un bo debate para un podcast. Sabes? Falar así de movidas destas, porque hai veces que, non sei, no proceso de chegar a algo artístico, quero dicir, o proceso creo que importa moitísimo e hai veces que, bueno, hai veces que se fan cousas que ao mellor son excéntricas, pero e hai veces que obviamente son un fail, pero hai veces que son interesantes, quero dicir, a ver, por exemplo, isto de, non sei, quedarse no de, por que non contratou o gaiteiro se é unha gaita aí? Hombre, non sei, porque o mellor, a ver, se é unha música de ciencia ficción futurista, unha gaita normal igual sonaría demasiado orgánico, non o sei. Igual, claro, igual probou, e ademais igual foi unha proba, foi dicir, oye, vamos a probar que pasa. E ti escoitas, hostia, a mí se non me di, eu non creo que me dé conta que non era unha gaita. E mira que estou acostumbrado a escoitar gaitas, pero bueno, non sei. Sí, no, por eso dijo había que ter contexto, non... Bueno, eso para outro podcast, que falemos deste tema. Vale, entonces, perdón. A ver, eu teño aquí unha selección, por exemplo. Pues mira, artistas famosos, non sei por que me deu por elegir algúns pop, que sí que teño información
musical, Lady Gaga, por exemplo. Lady Gaga é unha cantante que, de feito, estaba estudiando, pero os 2 anos a carreira deixouna, porque xa lle estaba indo ben e para seguir a súa carreira artística, pero ela foi unha das 20 persoas aceptadas nunha escuela de Nova York que se chama Juilliard, que é prestixiosísima, estudiar piano. E vou poñer, además eu non sei se isto xa o vimos xuntos, pero vouche poñer un clip dela, cantando, eu creo que xa o vimos xuntos, pero bueno, por si acaso. Cantando no programa de Howard Stern, é só un cacho do tema este de Led Zeppelin, Non me sona de haberlo escoitado, Bueno, eu cando vin isto me cambiou a perspectiva que tiña dela, porque é objetivamente unha cantante da hostia, esta muchacha, a ver, aí vai. Bueno, aí vai, está cargando. Non, tens que dar a play. Sí, eso estaría ben, sí. De que? Joder, estaría ben, pero non encontro o vídeo. Ah, pois a min, eu vexo, estou vendo. Sí, pero eu non. Ah, aquí está, perdón, vale, aí vai, perdón. I didn't know you were in a Led Zeppelin cover band. Yeah. No kidding. Hey, mama said the way you move, gonna make you sweat, gonna make you groove. Wow. Hot child, the way you shake that way, gonna make you burn, gonna make you sting. And that'll tear your voice up, right? If you don't know how to sing, yeah. Non, pois eu isto non viré. Mola moito, non viré. Ademais, así, en seco, así, sin máis, aí non hai efectos, aí non hai nada, Esa é a súa voz. Claro, aí tamén, bueno, que despois, é que non me quero ir do tema, pero tamén cando a xente fala de, porque obviamente ahora hai moitísima producción e cousas así, pero, a ver, se tires mal cantante, non hai nada que che... Quero dicir, os artistas pop, a ver, a min, por exemplo, Taylor Swift non me gusta moito, pero ela canta ben, ten boa voz, quero dicir, o Dua Lipa, o Lady Gaga, claro, eso solo enaltece a voz, pero non... A ver, podes afinala, obviamente, sí, podes corregir, pero... Quero dicir, é como distorsiona a voz ela aí e tal, eso é técnica, É unha técnica de la hostia. E ela, claro, e é porque hai, non sei se o biches, pero ela estaba nun grupo de covers de Led Zeppelin. Ah, pues por eso cantas, porque ela estaba nun grupo, a ver, de feito a súa música moito ten influencias do glam rock, sobre todo ao principio. Pero bueno, eso, ela é un exemplo de unha cantante famosa que sí que ten estudios musicales. Ela é compositora tamén, entonces. Xa, no, sí, xa. O sea, ela non é como Beyoncé, ela escribe as súas cancións. Bueno, que eu non teño nada contra Beyoncé, pero parece que xa, sí. Bueno, é un dato, é un dato. É un dato. A ver, eu sinto, pero eu vou a valorar máis unha persona que é unha intérprete de la hostia, showgirl, showman, ou como queres chamarlle, e que ademais compón as súas cancións máis que unha que é o mismo, pero que non compón as súas cancións. Claro. A ver, a mí me parece un plus, non sei, igual chámame loco, pero... Bueno, que máis? Adele foi a que se chama Brit School de arte e drama e, bueno, e fixome gracia porque leín que Adele o seu inicio foi que un amigo publicou as demos dela en MySpace. Nos acordamos de MySpace, Xa che digo. Esa red social. Publicáramos aí ca camiseta que tes ti hoxe. Tiñamos o noso MySpace. Sí. Ademais daquela decían que MySpace iba a ser, bueno, era o futuro da promoción da música e despois pum. Pero bueno, eso, tal. Que máis? Pois Cristina Aguilera, por exemplo. O que pasa é que Cristina Aguilera
según teño entendido, quero dicir, a mí, non sei, a ti gustache algunha canción dela? Sí. É que eu non recordaba Cristina escoitar... Aguilera está en formación, dis. Vamos a ver, Cristina Aguilera objetivamente ten unha técnica vocal de la hostia. Punto. Eu non atopei exactamente o sitio onde ela estudiara, pero, e volvemos, isto pasa moito no mundo da música e de xente tal. A súa nai era violinista e pianista experimentada. Profesional, quero dicir. Entonces, pues mira, claro, a ver, que eu non sei ti como ves, pero a mí sempre me dá un pouco de rabia cando a xente, e isto pasa moito no mundo do rock e sobre todo no mundo da guitarra, de esa xente que di, oh, claro, porque os mellores guitarristas non estudiaron, porque cando se estudias, sabes, é como que, bueno, que é verdad, eso que din de a escuela corrompe a creatividade, non sabes? A mí eso me parece unha tontería. Quero dicir, bueno, non é unha tontería, sí que ocurre, pero... Claro, pode ser as dúas cousas. Exacto, o sea, pode ser as dúas cousas. E ademais, quero dicir, cando a xente, eu creo que a xente se equivoca, porque eu recordo sentirme super confuso cando empecé a tocar guitarra e eu era autodidacta de alguma maneira, e obviamente non avanzaba o que debería, e non facía as cousas ben. Claro, para min, non sei para ti, e ou para a xente que non se coita, pero para min, claro, ser autodidacta non quere decir que non estudies. Quere decir que non vas a un centro onde na porta pon escuela. Pero Claro. Slash de Guns N' Roses nunca tuvo clases de guitarra. Xa. Pero, quero dicir, a escala de blues non a inventou el, sabes? Non estaba na súa casa, hoxe vou inventar unha escala que xa existe, pero que non vou falar dela e que se chama escala de blues. No, a ver. El, porque ademais eu fun unha masterclass do baixista do Duff McKagan. Bueno, sí. Si xa se contara, porque fora o 2019 fora a BIM, cando fixen a carreira de música creativa, el fora ali. A ver, masterclass, o sea, el non tocou o baixo ni nada, foi máis unha entrevista e, sabes? Vale, sí, pero sí, foi a universidade. Entonces, el, claro, contou tamén, el, polo visto, el e Slash eran amigos desde, bueno, non é mellor de infancia, pero adolescencia e tal. E claro, el decía que eles aprenderon de tocar en pubs con outros, de preguntar a outros músicos, oye, como fas isto? Como fas o outro, sabes? Aquela non había internet, non había nada. Entonces é de ir a sitios, de feito, ou ir incluso a jams e poñerse nunha situación de vou a tocar como carallo, pero, sabes, é outra maneira de aprender. Pero hai aprendizaje, quero dicir, non sei, que a veces se fala como de ser autodidacta, como que, non sei, que tes é un milagro divino. No, porque hai xente autodidacta que simplemente copia a canción, o sea, por exemplo, vou aprender este tema de Cristina Aguilera, por exemplo. Colle a tablatura, non? Para que non se apoca unha tablatura, digamos que é como unha partitura, pero para guitarristas ou, bueno, que tamén non sei para outros instrumentos, que é fácil, é como que che di onde poñer os dedos na guitarra. Entón, claro, así, só tens que saber contar. Despois, o que teñas un pouco de técnica, claro, se que a técnica vai collendo ca práctica, eso, a técnica pode coller de maneira autodidacta sin problema. Depois sí que podes ter pulsar co dedo, non é? Bueno, xa estaríamos. Eu de eso non estou de acordo. Bueno, no, dijo... O sea, algunha xente sí, pero... Dijo técnica de referirme a inicial, de... Que sone a guitarra, lo refieren. Porque por exemplo, conto unha mini anécdota. Bueno, aquí, claro, estamos en Galicia, moita xente toca instrumentos tradicionales, tocan a gaita, teño amigos que tocan a gaita, algunha vez trouxeron pues, estar, eu que sei, no feiro mariñeiro daqui de Rianxo, que é moi conocido, prestanche para tocar e non son incapaz de facela sonar, sabes? Soplo e sona, pero non sona ninguna nota.
Entón, eso, requiere tamén unha técnica, non? Pois, é unha guitarra, a ver, podes facer sonar de primeiras ao mellor non che vai sonar ben porque non estás pulsando ben, pero bueno, podes aprender a pulsar, nada. Pero iso, que volvo á tablatura. Hai xente que só se dedica a bona a aprender de memoria, tocas, e diste, ainda que a toques perfecta, non aprendestes nada. Entón, hai xente que pode facer eso, simplemente memorizou como se fai, e ao mellor dentro dun ano dixe, volve a tocar e xa non sabe nin como tocala, nin nada referente á canción, porque só lo aprendeu de memoria. Pero depois hai xente autodidacta que di, isto por que é así? Ou por que sona ben esta nota con esta, pero esta outra non? Por exemplo, que di Carlos das escalas, eu son autodidacta, e hai algunhas cousas que xa desde o principio pois me chamaron a atención escalas. Entón, eu sei que se teño que improvisar, eu non son músico, nin estudiei, podo cajala, porque claro, non sei que notas teño que pulsar, porque non sei que notas pegan cos outras. Pero as escalas, por exemplo, que é unha cousa bastante, digamos, que podes aprender ao principio se che enseñan ou miras un tutorial en YouTube, aí, se non te sales, dependendo de que escala, non? Porque hai moitas escalas, pero bueno, se sabes que unha canción encaixe nesa escala ou unha nota tónica encaixe nesa escala, podeste andar aí nesa escala todo o tempo e nunca vas a dar unha nota que non encaixe. E con eso 1000 cousas que te podes aprender de que nadie, como di Carlos, non che está dicindo un profesor, ou non estás pagando por eso, ou non estás vendo un tutorial en YouTube de un profesor, pero sí que che pode enseñar calquer persona, e que é aprendizaje musical, non erróneo, non é eu toco así e xa está, non, é que ten unha base para seguir eso. Claro, porque eu me pregunto, cal é a diferencia de que unha persona che enseñe unha escala nun bar ou que che enseñe nunha escuela? Claro, si está ben, ninguna. Claro, o sea, bueno, a ver... Poden enseñar mal, xa, ou, a ver... Pero poñendo en igualdade de condicións que sea tal, pues eso. Bueno, quero dicir eso, que un é, é autodidacta, bueno, xa, pero tú que aprender de algún sitio, sabes? Quero dicir, non sei. Bueno, da igual. Que eso, que Cristina Aguilera é unha desas músicas que ven de familia con algún músico. E eso xa, sabes, moitas veces... bueno, é que creo que xa falamos unha vez desto, pero a mí me ten pasado de decir, hostia, pero este fulano, como é tan increíble, sabes, saliu da nada, bueno, claro, pues, Yngwie Malmsteen, toda a súa familia, nunca, creo, según dixo el, que el non estudiou nun tal, xa, pero que toda a súa familia, pais e irmáns, músicos. Xa. A ver, es que, claro, non sei, é como se o teu pai é mecánico de coches, ti sabes de coches, sabes? Claro, bueno, te jode, sabes, non? Entonces, claro, xa tiña escola na casa. Claro, entonces, claro, non é que por non sei, un toque divino, sabes? El aprendeu a tocar aí a escala menor armónica, sabes? No. Entonces, bueno, eso, que o digo porque eu que sei, a veces parece que ademais parece como que esta veces se valora máis e eu desde logo non estou en contra do académico, pero sí que é verdad, e isto hai estadísticas que algo pasa no sistema educativo en xeral de todo o planeta, a música estou falando ademais, que hai que mellorar moito porque hai xente que se... Bueno, que desde logo afecta a creatividade. Moitísimo. Porque hai veces que... Bueno, eu personalmente o vexo da seguinte maneira. Eu supoño que isto tamén se pode aplicar a outras cousas, pero sobre todo no mundo da música e do arte eu vexo así. Ti aprendes ao principio, aprendes un mogollón de cousas que non che interesan pa nada. Porque iso é a verdade. Pero claro, é como ti cando compras un dicionario non compras só as palabras que usas. Sabes? Moi ben explicado. A ver, claro, no, quero dicir, eu sempre uso isto de ti queres ser escritor, tampouco te aprendes o dicionario, verdad? No, claro que non. Pero bueno, necesítalo, está aí. O mellor hai unha palabra que non usas na vida, o mellor úsala unha vez, pero necesitas esa fuente de información, non? Entonces, depois, é verdad que eu vexo que a xente que sí que sabe o que quere,
xa filtra moito e xa se centra moito neso e creo que por eso hai xente que tamén triunfa antes. Pero unha vez que ti aprendes unha boa cantidad de cousas que consideras que xa ti eres autosuficiente como para seguir o teu a tal, ao mesmo tempo creo que teste a veces que ser capaz de non olvidar de que o sabes, pero non facer que ese conocimiento che impida ver novos camiños. Caso práctico. Claro, ti, bueno, claro, poño exemplo música, eu non sinto, pero só se me ocurre música porque eu son músico. Vale, xa, Pero claro. a ti vas á escuela e che enseñan, mira, o que falamos antes da escala. Pois mira, a escala é un conxunto de notas que basicamente filtran as notas que non sonan ben, entonces ti si queres improvisar, pobre Kensi, está aí tosendo. Si queres improvisar, claro, como sabes que notas sonan ben? Pois aprendes unha escala e esas son as notas que sonan ben. Bueno, pero e que pasa se ti un día estás tocando, tocas unha nota que non é desa escala e sona ben? Claro, hai dúas opcións. Unha é, a mí me sona ben, pero négome a aceptar que sona ben, porque eu aprendín que eso é incorrecto, porque ten que ser da escala, non? Entonces xa a tomar por culo eso. E outro é, vale, eu sei isto, e sei que usar a escala funciona, pero por algún motivo esta nota está me sonando ben, e non é da escala, pois, ao mellor hai maneiras, non? Ou mellor, vou a buscar a ver por que esta nota, e incluso, ainda que non busque por qué, oye, estou facendo unha canción, esa nota sona ben, non sei por qué, pero sona ben, pum, pois deixo, Xa, claro. Xa, claro, pero non, moita xente non, Claro, porque... Eu mismo fai anos non o faría. Claro, pero porque non te queres desviar do que che enseñaron e ao mellor crees que é un error, porque estamos fartos de, ves, é que non, aquí collistes un mal vicio de tocar así, porque eso non se toca así, e ora para quitarcho e tal, entón ao mellor temos medo a unha cousa desas ou a simplemente salirnos do que nos enseñan, porque ti ao día seguinte vas a esa clase e dixo ao profesor, mira que ta, e estás medo que che diga, pero esa nota non vai aí, por moi ben que sone, porque sonará ben. Pero seguramente a música, que ao final a música é como as matemáticas, todo está explicado xa, o sea, esa nota sona ben e ha de ter unha explicación porque esa nota sona ben. Entonces, Sí, pero aínda así sigue habendo, quero dicir, moito que explorar, o sea, eu creo que ademais tamén, aparte do que dixeches ti, pasa, e estou seguro que, é dicir, ti para estudiar música inviertes moitos anos, xa sea conservatorio, dá igual o que toques. Claro, eu entendo que jode que se pasas 15 anos nun conservatorio, por exemplo, ou en escuelas de música ou tocando tal, e depois hai un fulano que leva tocando un ano e fai unha canción que sona mellor que calqueras que ti fixeches, jode. E o mellor ese fulano non sabe nada de teoría. xa. Pero igual en vez de en plan ser defensivo, sabes, e decir, no, porque non ten ni puta idea e eso non se fai así, eu creo que é mellor pensar, hostia, e el sin saber como chega a isto. E isto, entonces, ahora, isto podo, parece que nos desviamos, pero no. Ahora isto poño o siguiente artista do que quero falar brevemente, que é Dave Grohl. Dave Grohl, creo que ti podes explicar aos nosos ouvintes quen é. Dave Grohl é un dos 3 componentes de Nirvana que fundou Foo Fighters, que é o seu grupo desde que Nirvana, bueno, desde que Kurt Cobain pasou a outra vida, e fundou Foo Fighters, que hoxe en día tamén o petan no mundo da escena rock, por exemplo. Por certo, o sea, bueno, hoxe vou poñer a él como guitarrista, porque como ti ben dixeches, vou poñer como... Bueno, sí, porque é verdade, saltei un gacho que Nirvana tocaba a batería, por exemplo. Claro, e aquí canta, cantante. toca a guitarra tamén. Claro, entonces, el, por certo, en Nirvana
solo unha curiosidade así rápida, as baterías del son disco, non son rock. O sea, el sacou todos os grooves, rouboullos a outra batería que o coñeceu e de feito díxolle mima a túa música tal e mima gracias por todo tal porque eu roubeiche e el lo sé. Non me acordo da batería, é dun grupo de funk, disco funk famoso. Pero as baterías de Nirvana, o sonido é rock, pero que o groove e tal é música disco. Pero bueno, da igual. O rollo é que el... A ver, vou poñer un vídeo rápido, veña. To fucking Rush records and punk rock. So the first time I took one drum lesson, and he's like, "How do you hold your sticks?" Yeah, that's not how you're supposed to hold them. I'm like, okay, I don't have $30 an hour for me to sit there and relearn everything that I've learned. So the same with guitar. I took a couple guitar lessons and then I wound up... Bueno, aquí acaba de decir, vou traducilo por si acaso, aquí acaba de decir que él tuvo unha clase de batería e o primeiro que dixo tipo foi é así como agarras as baquetas, se supón que non a debes agarrar así e el en plan, el xa sabía tocar a batería, el iba a clases para mellorar como el tocaba. Entonces, claro, dixo, bueno, non gasto $30 para que me digan tes que aprender todo de novo, sabes? Xa. A ver, vamos a seguir o que digo. Playing, and I play guitar the way I do it. I don't know what any of the chords really are. I know the basic chords. But if... Tamén a guitarra que toca, que non ten ni puta idea de como se chaman os acordes, non sabe moi ben o que fai, pero... But the way I look at a guitar is like a drum set. I look at the lower strings like they're kicks and snares, and I look at these like they're cymbals. Really? So when I play... It's almost like a kick snare pattern. Vale, o que está dicindo, de feito, é super interesante. Isto, unha persona con formación académica xa estaría un pouco tóxica, teria a mente xa tóxica por isto. El está dicindo, que además parece unha cousa un pouco tonta, pero aquí volvemos ao que falábamos antes de o proceso de el está vendo a guitarra como unha batería e está dicindo as cordas, bueno, estou traducindo para a xente porque eu creo que te dixo antes, pero as cordas graves son como o bombo, despois ten, o sea, está vendo como bombo, caixa e ole, Perdón. modo avión, despois joder, os crashes, como se chama en español? Mackenzie? Crashes son os platillos. Buenos días. Os platillos, eso, platillos. Entonces isto que está tocando, claro, está imaginándose como que un groove de batería e o toca pensando así. E, joder, suena ben. So these being the kicks, or if I'm doing a... accentuate that like it's a kick or snare pattern. It's so funny hearing you say that because it makes total sense from a drummer's perspective how your riffs come about. Yeah. And then, if you want to ring out the higher notes, it's almost like when you're playing the drums, when I play the drums, like in a verse, I'll play tight on a hi-hat or on a ride or something like that. Bueno, eso que él pensa, mira, ve a guitarra como un batería y bueno, ese proceso, pues, oye, él ten un grupo de rock probablemente máis éxito dos últimos, non sei, 10 anos, ou así, non sei, ou 15. Vale, funciona allí. Sí, Decir, claro, el fai os riffs boas cancións e el non
A ver, bueno, tamén viña tamén de tocar con Kurt Cobain. Entón, Kurt Cobain tamén estaba na mesma. Non tiña formación de tal, pero sabía, eso, levar a cabo. Sí, que despois eu creo que tamén hai xente que nace cunha creatividade, sabes, por riba do normal. Aquí, ao mellor, ten unha facilidade enorme para compoñer, para crear riffs pejadizos, tal. Xa non hai que fale de Kurt Cobain ou tal, que, bueno, pode ser un dos exemplos, pero ao mellor sin ter nada de base musical. E depois, eso é, digamos, algo que como que se nace, non? Como un rapaz que sabe xogar ben ao fútbol desde que nasceu, é o crack, tampouco estuvo a entrenar para ser así, porque pues, simplemente tes máis desarrollado o proceso creativo, non sei. E necesariamente non tens que haber estudiado nada. Pois hai o caso contrario, que por moito que ti podes ter pois a especialidade en calquer instrumento e os másters a maiores e todo eso, e ao mellor a hora de crear, pois a pesar de que tes todo o resto das cousas, pois a hora de crear algo que lle gusta a xente, pois ao mellor non nada che asegura que poidas facelo. Si que obviamente vai o ter máis fácil, pero entonces eso, eu creo que Dave Grohl ou Kurt Cobain tiñan eso, ao final é o que sei, eso que explica aí ou que foi tocando para enseñar tal, pues ao final son riffs pejadizos, pode parecer. Sí, pero bueno, eu diría, porque, quero dicir, ti podes ter, o sea, a creatividade non é tampouco solo non ter conocimientos máis teóricos e conseguir cousas que tal. Dream Theater son super creativos. Podenche gustar máis ou menos, pero eles, o que pasa é que eles faron todos desde un punto de vista teórico e é super complejo, pero son super creativos. A ver, o que fan eles é unha... Xa, pero obviamente teñen os seus fans, pero... Eso é que, a ver, eu creo que aquí ti estás confundido creatividade. Creatividade é unha cousa, pero tipo, ter creatividade... A ver, e logo... No, creatividade sí. Mozart non era creativo, logo. Claro, creatividade sí, Mozart tiño pero... todo. Sí, pero, por exemplo, eu tipo a ser moi creativo. Por exemplo, unha clase de Dream Theater é super creativa. Pero todas son moi creativas, refiarme. Pero despois que teña ese feeling ca xente, porque é verdad que teñen os seus fans, pero Dream Theater nunca tuvo un tema de dicir, buah, mima, isto non é, o sea, en plan, vouche poñer un exemplo así e tal. Non son cabeza de cartel de nada Dream Theater. Pero eso, pero eu creo que porque, por exemplo, Iron Maiden, Metallica, todos eses teñen himnos, non moitos, Led Zeppelin, os Beatles, por exemplo, que técnicamente non son para nada tal. Dream Theater teñen todo eso, e o que me refiero é a iso. Dream Theater, ademais, é o exemplo que iba a dar antes, pero agora son eu o hater aquí. Pero realmente Dream Theater... Pero que non estamos falando aquí de Dream Theater, é que non, agora estamos falando de Dream Theater, non sei, xa me arrepento de velo mencionado. Estamos falando de xente que leva a cabo cousas e hai xente, e hai os exemplos de xente que académicamente está moi formada e fai cousas boas e xente que non estando académicamente formada tamén fai cousas boas. A ver, ti estás xa... Ti, sí, segundo diciendo, estás poñendo diciendo por debaixo de Grohl. A música é subxetiva. A ver, sí. si vamos dicindo que non son cabezas de cartel como algo de que eso é mellor calidad, pues no. Porque entonces estamos falando de que a música mainstream é mellor calidad. E nos vimos de comentar os Grammys. Claro. E os Grammys foron unha puta vergüenza. Quero dicir, o sea, é dicir, a mí non me vas a decir que Texas Hold'em é o mellor disco do ano. No, claro entonces, que no. Claro, entonces Dave Grohl fai temazos, sí. A ver, eu non sei se tamén aquí, a parte da creatividade tamén está... cal é a palabra? Tamén un certo nivel de confianza en un mismo. Porque, quero dicir, non sei, a min antes me costaría moito, eu non contradicía un profe. É dicir, a min, eu iba
ou non sei, ou a mí me daba clases Alberto Cerejo, por exemplo, no? De guitarra. E o que el me decía iba a misa. E eu creo que aí o difícil, supoño que tamén outras cousas, non? Pero o mellor na vida en xeral tamén, isto vai sonar un pouco filosófico, pero eu, para min, polo menos, eu tardei moitos anos en darme conta que o máis difícil é saber cando seguir un consello e cando non. Porque, claro, como sabes eso? Claro, Pero- porque normalmente cando che dan un consello ti estás nun punto no que sabes menos que a outra persona, entón é moi difícil detectar cando é bo ou é Exacto. malo. Exacto, porque ti en realidad ti vas a un profe ou a o que sea, un coach ou o que sea, unha persona que ti xa asumes que sabe moito máis que ti, pero ao mellor hai veces que sí que tes que saber cando non seguir un consello, porque esa persona non está dentro de ti, non tampouco pode ver perfectamente o teu... A ver, ahora tamén, non sei, tamén en educación, é que claro, xa isto é complejo porque xa é empezaríamos a falar de aprendizaje e métodos de enseñanza e cousas así, porque quero dicir, tradicionalmente o profesor é o centro e ti o que di o profesor vai a misa e punto, pero non é así xa tanto, o sea, ahora é máis o profesor é un vehículo de guía, ¿no? Xa, a ver, ahora é máis lógico, bueno, eu desde logo, por experiencia propia e ahora que estou estudiando o tema tamén, se aprende moito máis de estudiantes entre estudiantes que do propio profesor. Porque, o sea, bueno, eu desde logo, na universidade sempre que fun, eu aprendi máis dos alumnos que dos profes. Que pasa? Non quero dicir que non aprendera moito de profes, pero en cantidad de conocimiento probablemente moito Claro, que máis. eu creo que estamos ahora mesmo nunha época na que hai tanta información xa ao alcance de todo o mundo que ao mellor o que falabas antes de xa, a mí enséñame isto, pero que realmente isto non me vai facer falta porque realmente o que me interesa está por esta rama, non? Claro, ao mellor, pois, na túa clase, imagínate, pois tes, hai un chaval que lle encanta, pois, o que sei, os solos do jazz, ou especificas en cousas así, ou é outro que atrae a música clásica, os inicios da música clásica, entón, claro, un profesor tendemos a pensar de cero que, claro, sabe todo sobre o que está enseñando, pero non é así, porque todo é abismal. Entonces, non te podes especificar en todo. Ese profesor ao mellor é boísimo nunha rama na que ao mellor nin siquiera está enseñando, ao mellor está enseñando, pois, pues, é que non sei as asignaturas, pero bueno, o rollo é, para tampouco facer moi denso isto, pero que eso está enseñando algo dunha maneira que a ti está che dando as pautas básicas porque ele tampouco sabe máis, porque ten que darche moitas cousas e ao mellor nese tema en concreto que a ti che interesou non che vai enseñar máis, pero en cambio tes un compañeiro que sí que sabe máis do tema porque se formou por outros lados, por internet ou bueno, ou libros, ou cada vez se forma menos por libros, penso eu, pero bueno, eso, que xa entendemos. Perdón pola rayada aí, esta última. No, non é rayada, a ver, hostia. Estamos debatiendo, sí. A mí parece un tema interesante, quero dicir, a ver, é que estas cousas, é que a min, non sei, a min pasábame antes, eu, non sei, pasei moitos anos sin reflexionar acerca de como estudiar ou como aprender, pero, hostia, eu creo que é super importante, porque, xa digo, é que para min é eso, eu, é que si sigues, si nunca confías en ti mismo algo, anda que cometas errores, pero si sempre sigues o consello dos demais por unha excesiva modestia ou falta de estima, mal. Mal porque ti tes que pensar que o que queres ti. E ten que haber unha big picture, non? Ten que haber unha... Claro, pois o global que ves ti, entón ti terás que tamén saber, oye, porque ti queres isto sí, isto no. Despois, si non aceptas tampouco ningún consello, pois mal tamén, porque entonces, pois,
pensas que, non sei, que eres o máis listo do mundo e vas a cagala. Si, e iso pasa tamén á inversa. Si quen che está enseñando non acepta tamén outro punto de vista, porque isto, cando me estabas explicando ahora ti, recordo moito ao mundo laboral, non? A ti un jefe mándache facer unha cousa, despois ti co tempo daste conta de que podela facer de outra maneira máis efectiva. E dixo, e moitas veces no, prefiero que a fagas así, xa ao mellor non chegas a escoitar. E ao mellor ese home está perdendo, sabes? Pois Perdendo produción. Entón, totalmente. claro, aplicamos isto a un montón de cousas. Totalmente, Estás está dicindo ti. sendo estúpido, porque Xa. xa que se un empleado se está axudando a que a túa empresa sea máis eficiente, Claro. que Aí- claro, o que pasa é que a xente o toma o personal e a defensa. No, porque eu son o jefe e porque se fai así. Bueno, pues é totalmente neandertal, o sea, é unha Claro, o que hai que facer é absorber todos os conocimientos que poidas Claro. e serás mellor. Sabes? Claro, hai. A menos que o empleado este equivocado, ¿no? Quero dicir, O sea, bueno, se estou falando casos nos que non estea. sabes? Sí, o sea, oye, bueno, a ver, pero como farías eso? Ou bueno, ou vamos a probar, ou non funciona, ou que sea. Eu que sei, Exacto. pero claro, no, sí, eso, é que ademais é non ser inteligente, pero xa non é bo nin malo, é non ser inteligente, non? Porque claro, ti tampouco o puesto xa sería o buenismo, non? Decir, sí, vale, vamos facer eso, si che máis cómodo. Bueno, habrá que ver o que é para cada situación, non? Entonces, sí, bueno, entonces, claro, non sei, con cousas destas claro, que ao final estamos falando de música, pero estamos falando xa de estamos falando Sí, máis agora de xa como estamos- pensar. Sí, exacto. E isto, pois mira, tampouco me vai mal para o último clip que vou a compartir, que a mí fame gracia. Hai bastantes memes. Vou poñer un clip de Rick Rubin. Se queres recordarlle a xente quen é Rick Rubin tamén, mentre eu Bueno, comparto xa falamos isto. algunha vez aquí, é un produtor tamén, bueno, musical dos máis importantes do mundo, supoño. Sí, probablemente máis famoso. O máis máis famoso. Que era tamén o de Beyoncé, pode ser? Sí, Rubin. Jay-Z, seguro. Oye, xa, Jay-Z, sí, Jay-Z, seguro. Pero fixo, a ver, que el, desde Slayer, Slipknot, a Jay-Z, que é hip hop, Xa. a Shakira, a CDC. Vale, vou Sí, poñer. vale. E despois traducirei, no, porque está en inglés, pero bueno. Instruments? Barely. Do you Joder. know how to work a soundboard? Por que non empezas do principio? Me cago en la hostia. Perdón. Outra vez. Do you play instruments? Barely. Do you know how to work a soundboard? No. I have no technical ability, and I know nothing about music. You must know something. Well, I know what I like and what I don't like, and I'm decisive about what I like and what I don't like. So what are you being paid for? The confidence that I have in my taste and my ability to express what I feel has proven helpful for artists. I've never been Vale, vou poñer outra vez de traducir porque me flipa bastante. Eu creo que este tipo é precisamente o extremo de eso que estamos falando de claro, entenderse a sí mismo, sabes? É que, a ver, vou traducir e despois tamén así a xente tamén, a ver. Do you play instruments? Tocas algún instrumento? Barely. Do you Prácticamente ninguno. know how to work a soundboard? No. Sabes como facer, sabes como manipular unha soundboard e unha a mesa de mezclas? E el di, no. I have no technical ability, and Non tengo ni la máis mínima habilidad técnica. E sé nada acerca de non sei nada de música. I know nothing about music. You must know something. Well, I know what I like and Entonces di o entrevistador, pero debes saber algo, pero seguro que algo sabes. E el, bueno, eu sei o que me gusta e o que non me gusta. what I don't like, and I'm decisive about what I like and what I don't like. E eu, sonará vos a coña algúns, pero eu creo que eso é super importante. O sea,
sei o que me gusta e o que non me gusta e son decisivo. Hai moita xente que non sabe o que lle gusta e o que non lle gusta. Hai veces, eu creo que, porque o tipo claro, cando o contratan nunha grabación ou tal, el non che vai a decir como cantar. O sea, el vai pensar en cal é o mellor para... Hostia. Que? Hostia, ti seguichesme escoitando? Sí. Porque a mí me salió un mensaje de que se desconectou ou algo así, bueno... No, pues estuvo se Vale. escoitando. Perdón, non sei, eu creo que entender este tipo de personas tamén che pode nos axudar de alguma maneira, porque claro, este tipo estamos falando disso, el como pode ser un dos produtores musicales máis cotizados do mundo sin haber estudiado música, non só non estudiado, sino que el creo que toca algo a guitarra, creo que pode facer uns power chords, pom, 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 así, xa está. E non, o sea, bueno, el ahora, despois de pasar tanto tempo en estudios, home, sí que sabe o que é un compresor e sabe o que tal, porque ahora xa, despois de tantos anos, pero non é o motivo polo que o contraten. El non é un ingeniero de sonido. Entón, como gana tanta pasta como contrata? Pois, bueno, a ver, alguén dirá que é un timador. Pero no, porque senón a xente non chamaría. Non o chamaría e non é unha coincidencia que tantas veces el fixera discos e cancións que tuveron unha relevancia importante, sabes? Non é unha coincidencia. Entonces, sí, eu creo que igual a conclusión desto é que dá igual que teñas un bagaje académico ou non, pero pensa non sei, no obxectivo, no? Do que estás facendo. O sea, ver todas as pequenas cousas que a veces son distraccións axúdanche a conseguir ese obxectivo ou non. Claro, estou seguro que Dave Grohl, si pensara que necesitaba clases de guitarra para non sei que, pues daría, o sea, iría, pero se ve que non lle fai falta, sabes? Xa, claro que el co que ten xa lle vale para seguir facendo todo o que fai ao seu gusto, non? Entonces eso. Entonces, bueno, non sei, quedou un podcast un pouco raro, pero bueno, a ver, temos podcast de coña, temos podcast de... Joder, pues mira, que de vez en cando haxa algún analizando seriamente o mundo da música, pois mira. Sí, quedou así un pouco, non sei, semi-pedagógico, semi-filosófico final. Temos que poñer un título relacionado. Tutorial. Como ser autodidacta. Xa me gusta como empeza. Tutorial de... Algo que son así desto de como de coaching, como de... Sabes, destas... Agora salenme exigido cousas desas, tío. Tutorial... facemos un... Como se di? Un tráiler. Estás harto de que... de algo. Estás harto, pois. Ese tipo de rollo, sí. Queres traballar un minuto ao día e ser millonario? Pois... Exacto. Non che vamos poder axudar, porque é imposible, pero... Tutorial de como pensar. Iso é o que llegas a poñer? Demasiado ambicioso, ¿no? No, Tutorial musical, capítulo 1. ¿Cómo aprender música sin ir a escuela? Pues, escuito, vale, pues a mí me gusta eso, vale. ¿Gusta ese? É algo moi largo, pero bueno. Es muy largo, ¿no? ¿Tutorial de música sin escuela? No, tutorial de música para payasos. Vale. Bueno, sí, pero sí. Para payasos a mí suena despectivo, pero bueno. Suena despectivo, sí. Suena de coña. Tutorial de música para tontos. Vale, tontos non son nada.
Bueno, Tutorial pero- musical. Tutorial pero- musical. Pero é como dos damis, ¿no? Sí, claro, sí. Para damis, poñemos. Tutorial de música para damis. E van a acabar o vídeo e van a dicir non aprendi nada de música. E ademais, bueno, xa... Pero van ter a dirá- moraleja de que non é necesario. E que ademais o título non ten nada que ver co contido do podcast, pero bueno. Ou como vivir da música sin saber. Creo que ese é mellor, Tamén Como, moi largo. como vivir da música sin saber? Que va? Bueno, nada igual, ainda que sea No. largo. pode ser, non, pero Pues queres va. ese, prefieres ese. Como vivir da música sin saber? Gústame moito, Vale, pois xa está, pois poñemos ese. Que ademais, mima, 1 hora, acabamos de cumplir agora. Pois... sí. Pode agarrar 1 hora ainda por riba. Ese. Vale. 1 hora de sentar cátedra aquí. Aí está. Aí está. Bueno, pois nada, lo, pois despedímonos Pues nada. esta semana que ven. Un placer, as A ver se usual. nos cadra un día tan bo como este. Oh, yeah. Bueno, Bueno, pois nada. Pois veñalo. Quen se xa se está a despedir? Eso, está ben, chavales, xa sabedes, é a tos de sempre, non pasa nada. Pois eso, dito, gracias Carlos como sempre, gracias eu como sempre, Gracias a vemos ti. na próxima. Ese tipo ser un pantera e un halcón peregrino que non... É verdade, hoxe non dixestes, claro. Pues mira, non marchamos sin que o dixa, por ser un bonobo. Por ser un bonobo... Por ser o Rick Rubin dos podcasts. Por ser... no tengo ninguna habilidad técnica, pero sé lo que me gusta. É o que non... Eso Son decisivo, ademais, E eres decisivo. Bueno, véñalo. Bueno, pois nada, falamos no próximo. Moitas gracias, Xentiña. Pasade boa semana. Chao, chao. Entre dúas terras e falan sen parar de música en galego que nos fai voar como a que negados outra comentar e piruco de invitado para nos enfeitizar.